Ribeira lanza unha nova campaña para dinamizar o comercio local. A partir do vindeiro luns 20 de outubro, os veciños da localidade poderán recoller un paraugas gratuito co obxectivo de fomentar as compras no comercio de proximidade, especialmente en días de choiva. En tempadas de mal tempo, a cidade aposta por unha acción solidaria para apoiar ao comercio local. A campaña está promovida pola Concellería de Comercio e ofrece un total de 1000 unidades de paraugas, que se distribuirán de forma gratuita entre os veciños. Nesta tempada, ás veces, a climatoloxía fai que non nos apeteza sair da casa por mor da chuvia. Así que animamos a xente a despregar o paraguas e salir ás rúas. Como din, si chove, deixa chover. Dende a Consellería de Comercio, gratuitamente poñemos a dispor das veciñas e dos veciños interesados 1000 unidades de paraguas en mercados no comercio local de Ribeira. Os paraugas poderán recollerse de luns a venres de 10 a 2 da tarde na oficina de Lustres Rivas, en comercio, onde se entregarán sen custo ningún ata agotar existencias. Cada persoa poderá levar un máximo de 2 paraugas. Os paraguas poderánse recoller a partir do día 20, o luns día 20, en horario de 10 da mañán a 2 da tarde. No Centro Cultural Lustres Rivas serán gratuitos. A campaña tamén busca reforzar a actividade comercial nos establecementos locais durante a tempada de choivas, un período no que, segundo a Concellería, a afluencia de clientes tende a descender. Os paraugas, ademais de prácticos, teñen un deseño especial, fomentando un lema en contra da violencia machista coa frase "non xires a vista". Con todo, a campaña, que se prolongará mentras queden existencias, acaba sendo unha iniciativa no que os obxectivos afondan na importancia social e local.